Este ano o curso de segundo de primaria levará a cabo o PDEI titulado Coidemos da nosa vida, coidando do medio ambiente, da man do noso amigo naturista. Este naturizo o noso amiguinho que nos vai a axudar a coidar do medio ambiente. De carácter medioambiental atoparemos mil e unha historias das aventuras de naturizo pola serra e máis alá. Aborda diferentes temáticas con valores medioambientales. É un ourizo moi activo que vive mil aventuras con seus amigos. Grandes historias que transmiten valores como o amor pola natureza, a amizade e o coñecemento das tradicións. Estes son os seus amiguinhos. Amelia, Silúa e Marmelo. O noso protagonista e os seus amigos viven na serra de San Mamedes en pleno macizo central orenzano.